Previsión para fin de semana do 11 de febreiro de 2016. Hola a todos e todas, saúdos de Lucía. Volvemos ca previsión do tempo dende o CPI Conde de Fenosa, en Leares. Despois dun carnaval moi chuvioso, con case 75 milímetros de chuvia recollidos na estación de Meteo Galicia do CIS de Ferrol e o noso pluviómetro cheo, como vedes na imaxe, non se prevén moitos cambios para o fin de semana co ceo nuboso e chuvias xeralizadas todos os días. As choivas serán máis importantes segundo distintos modelos. O venres con previsións de ata 45 milímetros, pero choverá todos os días, aínda que cabe a posibilidade de nubes e claros ocasionais. As temperaturas serán moi agradables, con mínimas altas de máis de 10 grados e máximas en torno a 15 grados. Vento forte do sudoeste dende o venres pola tarde ata o sábado pola tarde. A premar de case 4 metros de altura deuse hoxe xoves ás 6 da mañá e ás 6:20 pola tarde. A temperatura da auga é de 14 grados. A nosa previsión baséase nos datos obtidos de Meteo Galicia, Tempo.com, AEMET e Metofis. Saúdos dende o CPI de Ares e rematamos cun refrán de febreiro que nos reconfortará un pouco coa choiva. Cando non chove en febreiro, non hai bo prado nin bo lameiro. Imos, que ten que chover, que senón non temos erva cara o verán. Non olvidedes suscribiros ao noso canle de YouTube. E se queredes os nosos datos actualizados, baixaros a aplicación Aresmeto do Play Store. Boa fin de semana.